cuestión está clara, a participación foi moi positiva, foi unha participación alta e a resposta é clara. Ela ten que ter en conta que responde, está no grupo parlamentario porque responde ao mandato das escritas e ten que valorar a súa representatividade. Por lo tanto, bueno, que está na súa ética o que ten que facer a continuación. Está claro que debe de dimitir. Pero se non o fai, cal é o paso da dirección de Marea? Porque era que claro que con estes resultados vai se quedar. Home, estes resultados acabanse de coñecer. Bueno, que é o manejo. Vale, ben, pero refírome que tamén é certo que debemos dar un período para que a deputada tamén analice estes resultados. As bases que apoyaron a súa candidatura, que apostaron por ela para que representase institucionalmente a Marea, acaban de pedir a súa dimisión de forma moi clara e contundente. Este proceso